Bos días, amigos, desde o meu recuncho de Trevinca. Xoán Manuel Casares Gándara, ademais de ser un dos mellores coñecedores dos espléndidos viños galegos, é un dos maiores responsables da magnífica calidade dos ribeiros. É un excelente escritor co que me honro compartir espazo no grupo cultural Nós a xente do redor, en cuxa revista xa ven sendo habitual que nos regale deliciosos relatos da vida dun persoeiro chamado Solobio, no interior dunha serie titulada O xardín dos meus segredos. Pois ben, hoxe tentarei poñer voz a uns parágrafos do que no número 14 da nosa revista regálanos Xoán Manuel para logo coa revista nas vosas mans disfrutaredes de a totalidade do magnífico traballo literario que nos regala hoxe. O xardín dos meus segredos. O brasón. Unha copa de ribeiro e unha flor. Esas son as armas ciceladas no brasón de pedra granítica fundacional que preside o portelo da entrada do xardín dos meus segredos. Pensaba Solobio. A copa simboliza a materialización dunha paixón sentida dende as capas máis profundas da miña pel, e a flor, cos seus recendos suaves e frescos, representa a chave que abre o cofre no que gardo as miñas mellores e máis agarimosas lembranzas. Unha copa e unha flor, ámbalas dúas son as armas dos sentidos que defenden a sublimación dos sentimentos acumulados por Solobio durante toda a súa vida. Gracias, Xoán Manuel.